O Executivo rianxeiro vende a adxudicar a empresa Nosa por un importe de algo máis de 100.000 euros as obras para dotar de saneamento a varias casas no núcleo de Burés, na parroquia de Asados. Trátase dunha primeira fase da actuación que contempla dar servizo a unhas 35 vivendas. Será financiada con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. É unha obra que forma parte do Plan Único da Diputación, escollida polo Concello para formar parte dese Plan Único da Diputación, e abrangue unha zona que sería o Burés Vello máis un tramo da estrada comarcal que estaba sen enganchar a rede e que con esta actuación cun orzamento de aproximadamente 105.000 euros, pois se vai executar nun prazo de 3 meses aproximadamente. O contrato procederase a asinalo daqui a unha semana, 10 días, e a adxudicataria é a empresa Nosa, que gañou o proceso de adxudicación. O rexedor informou tamén de que está a piques de adxudicarse outra obra para conectar a traída municipal a Outeiro-Taragoña. Está previsto tamén que tras o permiso de Augas de Galicia se impulse a contratación da instalación das redes de saneamento e de abastecemento de auga no núcleo de Quintáns, en Isorna. Está en breve a adxudicarse tamén definitivamente unha obra de abastecemento, neste caso en Outeiro-Taragoña, que agardamos tamén que se adxudique nas próximas semanas para poder executarse neste trimestre. E agardando uns informes de Augas de Galicia neste caso, pois estamos tamén pendentes dunha actuación moi importante para outra aldea das máis importantes en canto a vivendas que está sin enganchar a rede municipal, como é o caso de Quintáns en Isorna. Tamén forma parte dentro deste plan único, tamén ten a súa dotación orzamentaria. Esperamos ao longo deste trimestre podela sacar a licitación para que sexa unha realidade con vistas ao ano vindeiro.